Ola, son Roger de Flor, presento vos o Marqués das Viñas, ese coñecido trovador da zona de Cervás, ao outro lado Luís Maquieira, artesán e poeta daqui de Andrade, que é onde estamos, e onde fixemos o videoclip da miña canción Os Dous Amigos, realizado por Carlos Alberto Alonso e producido por Rubén Coca. Agardo que vos guste e xa nos veremos. Ata logo. Hai pouco tempo que eu fixen dous amigos, un toca o charango, outro fai cabaliños, un vive nun castelo, outro vive entre as flores, namorado anda un, outro fuxe dos amores, un suspira polas mozas, outro por delas fuxir, pra un son o feo, pra outro a garda civil. Hey, la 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 la, chum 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 chum. Hey, la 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 la, chum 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 chum. O Marqués veña dar leña aos estirpe dos que mandan, e Luís esmendrella coas súas sátiras cantadas, e Nicolás recita as poesías de Maquieira, a bufé que son bonitas, a bufé que son sinceras. Hey, la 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 la, chum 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 chum. Hey, la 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 la, chum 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 chum. Un deles tivo dores, non podía camiñar, cunha masa xeno cu, outro foi quen do curar. O Marqués leva un chapeo, e Luís a barba branca, e os dous lle dan ao pé, cando Roxelio lles canta. Hey, la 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 la, chum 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 chum. Hey, la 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 la, chum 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 chum.